teatrais, os sons da buguina. Nesta peza os protagonistas fan unha viaxe iniciática que os leva a toparse nunha illa esquecida ao linde do horizonte. Na escena que vou ler, pois actúan, digámoslo así de alguna maneira, o vello no mar, que volta despois dunha longa viaxe a súa Ítaca, Tonecho, o mozo que rexenta a taberna da illa, e Mariña, unha extraña rapaza aparecida e saída das entrañas do mar. Escena oitava. Entra no mar calado ata os osos, laiándose. No mar, de onde ven? Todo no que crin durante a miña vida non resultaron ser máis que andrómenas. Só son un vello cego e tolo. Pero de que fala? Ela envioume na procura dos sons esquecidos que latexan no interior das persoas, para que me aprendesen a orientarme nos soños. Eu así o fixen. Marchei da illa deixando atrás todo o que era meu e emprendín a viaxe. Non, non pode ser. Percorrín terras afastadas das que nunca escoitara falar. Coñecín xentes de extraños costumes e presenciei acontecementos tan extraordinarios que ás veces mesmo eu dubido da súa existencia. Foi unha viaxe tan abraiante como desgarradora. Quedei cego, pero puiden sentir e ver aquilo que a outros lles está negado maila posuir vista nos ollos. E logo de pasar 7 veces 7 anos, tal como me dixera, volvín á illa, para referirlle todo o que vivira, pero ela... Noto unha presenza. Hai alguén máis aquí? A rapaza. Que rapaza? Xenxo atopouna inconsciente no areal. Onde está? Preciso sentila. Tonecho achega o vello ata Mariña. Es ti. Como puiden dubidar de que non me esperarías? Sinto, agarimando a súa face. Non trema, ruliña. Levo tanto tempo agardando por ti. Non me recoñeces? Hai tantos anos que non nos vemos. Destapa a buguina e dalle a Mariña mentras murmura. O bruar das ondas de vento, os berros da escuma desnortada, os murmurios da area sin censa, o silencio do mar esmorecente. Eses son os meus sons. Se me levas contigo os teus soños, tamén poderán ser os teus.